A finais da Idade do Bronce, as comunidades das Rías Baixas ocupaban pequenos asentamentos abertos e vivían da agricultura e da gandaría. Comezaba unha etapa de xerarquización da sociedade. Na Idade do Ferro, os poboados fortifícanse, producense os primeiros contactos co Mediterráneo e a introdución do ferro supón unha revolución tecnolóxica. Na segunda fase deste período xorden novos poboados, máis grandes e complexos, e actividades como a metalurxia, a ouribaría ou a cerámica adquiren un gran desenvolvemento. Tras varios anos de loita, o noroeste é conquistado e integrado baixo o poder de Roma. Créanse cidades, vilae ou vicus, e unha rede viaria artella o territorio. A explotación de recursos do mar e minaría intensifícase e introduces a moeda como medio de pagamento. Os galaicos adoptan unha nova lingua e unha nova estrutura social, tamén unha nova relixión que convivirá con tradicións e crenzas anteriores. Pero o Imperio Romano chega ao seu fin e no epílogo da Antigüidade xorde unha nova relixión, o cristianismo, que deixará a súa pegada arqueolóxica en zonas de enterramento, necrópoles e pequenas igrexas. 5 períodos históricos e 17 xacementos para descubrir quen habitou as Rías Baixas hai 3.000 anos.